novedades, cousas novas, vamos ampliando a gama, para que sepa que estamos aquí, porque tal como anda o mundo, hai moita xente que aparece e desaparece, en cambio, o bo é ter unha continuidade, saber que o que estás facendo, pois, falo por algún motivo en concreto, o sea, para beneficiar, en realidad, para beneficiar ao público, ainda que nos beneficiemos nós, a xente, non sei, que está contenta con nós, por iso volvemos. Bueno, pois vender un pouquiño máis que ano pasado, cousa que é difícil. Basicamente para tomar contactos con outra xente, nos, o sea, a medida que vas indo a estas feiras, pois xente xa te coñece, porque é o que te dixen antes, hai xente que pensa que a agricultura ecolóxica, pois que ganar cuartos, volverse millonarios, pero o que é currar, e cada vez temos máis impedimentos, en plan, todas as trabas imaginables nos tocan a nós. A verdade estamos contentos, porque a xente, a hora da verdade, busca cousas que teñan fundamento, non é ter por ter, o sea, por exemplo, unha mermelada que por moi biolóxica que sea, pois ten un porcentaxe altísimo de azúcares, incluso, pois non ten gusto, non sei como decirche, non? A xente busca os orixenes. Basta que den unha volta que miren, por exemplo, cando van por autovía, que miren a mão dereita e a mão izquierda, que está todo mogollón de hectáreas que cada vez lle botan máis herbicidas, pasas por certos sitios que se ven de color naranxa, digo, como poden ver estar verde Galicia que este naranxa, por herbicida que lle botan, todo eso repercute na saúde do medio ambiente e en nós tamén. Agora, por exemplo, temos unha salsa de pemento de Padrón que é un fermentado natural, é como un probiótico, é como o chucrú. Ali en Verín, que no verán fai moito calor, somos algo cabroncetes e quitamos o rego para que se poñan vermellos e que saque moito picante, non? Entón, deixámoslo fermentar durante varios meses e sacamos unha salsa picante que é boa para a salud, por decir así. A xente lle gusta moito porque é un picante con sabor, non é ese picante químico que non sabe a nada, é que che fai bo para a salud. Por exemplo, na biocultura en Madrid o ano pasado, un señor que tiña hernia de hiato e o naturópata dixo, mira, tens que tomar todas as mañás algo de picante para estimular o organismo, que hai xente que dice que é a inversa, pois non.